A campaña Merca e Gaña polo Nadal, promovida pola Deputación e a Federación de Comercio, culminou co acto de entrega dos premios, que suman un total de 10.000 euros. O voceiro do Goberno Provincial, Álvaro Santos, a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez, e o presidente da Federación, José María Seijas, xunto con outras autoridades, foron os encargados de repartir, entre os 40 afortunados, 20 tarxetas de 300 euros e outras 20, con 200 euros cada unha, que reverterán en novas compras nos comercios da provincia. Santos Ramos subliñou o éxito de participación nesta campaña na que se registraron máis de 31.000 compras. Dixo que ademais amosa o compromiso dos lucenses co comercio de proximidade, un dinamizador social e económico da provincia. E estes son os veciños, os que este ano lle sorriu a fortuna no Merca e Gaña polo Nadal.